Hoxe, un ano máis diante do seu gusto, recoñecemos a firmeza das conviccións políticas e democráticas que o levaron a ser vítima do fascismo centralizador, resaltando a dignidade coa que asumiu unha morte inxusta e cruel. A miña patria natural é Galiza, amo-a ferventemente, nunca a traizoaría, aínda que se me concedesen séculos para viver. Se entende o tribunal que por este amor entrañável a Galiza debe serme aplicada a pena de morte, recibireina como un sacrificio máis por ela. Fixen canto puiden por Galiza, e máis que faría se poidese. Se non podo, ata me gostaría morrer pola miña patria. Estas palabras, pronunciadas perante o tribunal que o condenou a morte, son bo exemplo do amor que Bóveda sempre tivo polo país. Tendo gañada a praza de xefe de contabilidade de Facenda, a Pontevedra intelectual e de emerxente actividade política foi o seu destino. 1930 será un dos anos clave para Bóveda. Daniel de la Sota, presidente da Deputación Provincial, encarga a revisión e mellora da sección das cédulas tributarias. O Seminario de Estudos Galegos encárgalle e colaborar no proxecto de Estatuto para Galiza e, con todo, Bóveda prosegue os preparativos como primeiro director da Caixa de Aforros de Pontevedra, que comeza a funcionar nese mesmo ano. Así, elaborou un traballo para o Seminario de Estudos Galegos que probaba a discriminación fiscal que sufría Galiza e as vantaxes da autonomía federal. Hoxe, estamos a vivir a imposición dun modelo económico e social que somete os povos aos únicos ditados do capital económico e financiero, e que supón o espolio e a explotación da ampla periferia europea. Sufrimos a expansión dun modelo de pensamento uniformador que ameaza con deixarnos en a identidade mesma, que utiliza os poderes mediáticos e institucionais para establecer dogmas absolutos, excluindo calquera tipo de discrepancia ou a lexítima defensa de outros modelos sociais e políticos alternativos. Somos testigos de primeira man do desmantelamento do sistema de benestar, do desmantelamento da sanidade e da educación públicas, dos recortes nos dereitos sociais e laborais. Somos testigos da destrucción da nosa lingua e da nosa cultura, e para mostra o Museo de Pontevedra unhas rúas máis alá. Incluso presenciamos a destrucción dos recortes nos sectores estratégicos da nosa economía. Por todo isto, é preciso que agora máis que nunca voltemos sobre o legado ideolóxico de figuras políticas como Bóveda ou Castelao, que voltemos sobre o seu pensamento democrático, con sentido de país, mas tamén internacionalista e solidario, para podermos construir outro modelo político, económico, social e cultural. Un modelo baseado nas relacións en pé de igualdade entre todos os povos do mundo. Un modelo donde haxa un dereito a desenvolver un sistema económico xusto, no profundo respecto aos dereitos colectivos e aos dereitos humanos, no dereito ao pensamento plural e a expresión pacífica e democrática das ideas, das culturas e das linguas. Un modelo verdadeiramente democrático que garanta o noso exercicio a exercer o autogoberno e a soberanía de Galiza, fronte á recentralización exercida polos poderes do Estado. Temos perante nós o momento de reconquistar os nosos dereitos como país, e podemos facelo tomando como base a nosa historia e a nosa memoria colectiva, e tendo como referentes aos mártires. Como anunciou Castelao no Alba de Gloria, a miña saudade aínda quixo visitar devotamente os moitos cemiterios de Galiza, onde durmen os derradeiros mártires da liberdade en número incontable. A miña imaginación veu unha fogueira en cada cemiterio, como outros tantos clamores de xustiza, pero no de Pontevedra veu unha labarada que chegaba até o ceo. Era o lume do espírito de Bóveda, que non figura na Santa Compaña dos Inmortais, porque non pertence á historia, senón á tradición en alume de lenda. Bóveda terá de ser, nun mañán próximo ou lonxano, a bandeira da nosa redención. Viva Alexandre Bóveda! Viva Galiza Ceibe!